Serei breve, coñecedes xa as persoas seguramente que me acompañan na mesa. A miña esquerda, sempre a esquerda por diante, Enrique Alvarellos, que é o director dunha factoría de contidos culturais, como a él lle gusta chamarlle, que se chama Alvarellos Editora, dende 2004, e que é un proxecto que dá continuidade a un dos proxectos fundacionais da edición galega, que xa fundara seu pai, en Lugo, alá en 1977. Enrique interésanos hoxe tamén, alén da súa faceta de escritor, de xornalista e comunicador, porque preside desde 2020 a Asociación Galega de Editores, na que se integran neste momento, creo que 42 selos editoriais. E a miña dereita, non por iso menos importante, Isabel Blanco, que é a directora dun milagre, diría eu, que a Rede de Bibliotecas Municipais da Coruña, cunha longa formación en documentación, en biblioteconomía, tamén en xestión administrativa, pois a traxectoria profesional de Isabel non se reduciu exclusivamente á dirección de bibliotecas, senón que é unha activa participante en todo tipo de grupos de traballo, asociacións, redes profesionais, etcétera, que teñen que ver co mundo da biblioteca. Está implicada en proxectos no patrocinio de proxectos de difusión das bibliotecas en Latinoamérica, en proxectos patrocinados polas fundacións Melissa e Bill Gates, Germán Sánchez Ruy Pérez, etcétera, e deixaranos como legado, entre outras cousas, as 8 bibliotecas municipais que se crearon baixo a súa dirección. E eu creo que isto é maravilloso. O sea, ter unha vida na que cando remate, deixei creadas 8 bibliotecas, eso, pois, por eso falaba eu de que un milagre o traballo de Isabel. Cedo xa a palabra, ambos prometeron facer un esforzo de síntese e, en todo caso, esta é a primeira das sesións que pretenden un enfoque sectorial. Sabedes que a xornada foi pensada combinando as abordaxes transversais como as precedentes e esta que é a primeira das sectoriais. Moi ben. Moitas gracias, Dolores, Isabel. Amigas e amigos, grazas en primeiro lugar, á Cátedra de Dereito Local da Universidade da Coruña por terme convidado, ao Consello e á Deputación. Entón, sí. Se prefires, vai. Vale. Gracias. Como estou representando ao gremio editorial de Galicia, esas 42 empresas que nos agrupamos desde o ano 83 no que chamamos Asociación Galega de Editoras, vou falarvos a nivel totalmente práctico primeiro dunha diagnose do noso sector en estes días atribulados que vivimos, despois un par de cuestións máis. En calquera caso, procurarei ser breve e non trouxen proxección en pantalla, porque creo que todos temos tamén un pouco de saturación de pantallas. Entón, vamos a dar espazo á palabra. Eu falo de algúns temas xerais e despois vos o que queirades preguntadesnos ou preguntadesme sobre eles. Nesa diagnose do sector editorial galego temos que fixar dous tempos, a época pre-Covid e a época Covid na que estamos agora. Nesa época pre-Covid xa viviramos nós e toda a sociedade a que chamamos a crise de 2008, a de Lehman Brothers, que no sector económico e cultural galego empezou a notarse, e tamén nos demais, no 10-11. Froito desa crise, como ben ten tamén analizado o Consello de Cultura Galega nas súas diagnoses sobre a edición e a lectura e o libro en Galicia na década pasada, citarvos, por exemplo, que no ano 2009, cando ainda non caera a plomo aquela crise, se editaban en Galicia, é dicir, ISBNs, libros que circulaban con matrícula, por chamarlle de alguna forma, 2.500 títulos no ano 2009, cifras redondas. 2.500 títulos saíron no 2009 en Galicia, 2.500 ISBN. Aí non só está a produción das nosas empresas, calquera administración pública que publique un libro que teña ISBN figura, lóxicamente, en esta estatística. Pois ben, 10 anos despois, no 2019, cando se empezaba a recuperar aquela crise,
os número de títulos pasou de 2.500 no 2009 a 1.250 no 2019. Esa era a situación do sector editorial cando chegou a COVID en marzo do 2020. Partimos entón dunha década moi escura, que nos deixou a moitas empresas no camiño, da nosa asociación, grandes empresas históricas, como por exemplo a Nosa Terra, estou pensando. Nesa década acabamos con ese descenso de máis da metade de produción de libros. Entramos en ese marzo de 2020, nesa segunda crise totalmente distinta á primeira, pero que manca forte nas economías das pequenas empresas. A nosa asociación está integrada casi nun 80% por microempresas ou pequenas empresas, como a miña propia, empresas de 2 a 5 empregados, a veces proxectos unipersonais. Cando chegou a crise do COVID, cando chegou o parón, o peche de comercios, de distribución, polo tanto, de librerías, a previsión era dun batacazo monumental nas nosas economías. No balance do ano se falaba xa daquela do 40% de descenso das vendas. Pero non foi así. E agora vamos a entrar xa, despois desta especie de panorama algo deprimente da década na que viñamos e da propia COVID na que agora estamos, nesa saturación de pantallas pola que eu non quixen traer hoxe nada que se proxectase, tamén a xente a sentiu e a experimentou na COVID e quixo refuxarse na lectura e nos libros naqueles meses. Entón, ese 40% de descenso que se prevía na primavera, que as grandes grupos editoriais, os nosos e os do resto de España e o noso sector prevía naqueles días, pois, ao final do ano, e despois dunha campaña de Nadal bastante positiva, bastante boa, na que a xente a partir de outubro empezou a chegarse ás librerías, que nos propios centros comerciais, donde non había casi espazo para libros, falo de centros comerciais como o Hipercor, onde tiña unha pequena exposición de libros, tuvo que triplicalo nos días de peche porque a xente pedía dame algo para ler, por favor, algo en papel, algo físico, algo orgánico para ler. Pois, ao final do ano 2020, o balance, o descenso no noso sector, no baremo que temos estudado e analizado das nosas empresas, foi dun 15%. É unha noticia magnífica. En outras condicións sería unha noticia moi negativa, pero coa previsión do 40% que tiñamos, chegar ao 15% foi unha salvación. Agora estamos no 2021, na que se está prolongando, pero que estamos vendo unha luz ao final do túnel todos nós. De feito, hoxe estamos aquí tendo unha reunión presencial que ten todas as dificultades organizativas, pero que xa se pode facer. Eso xa é unha síntoma de que estamos superando ese valado. Entón, aínda co medo de que, como pasou no 8, aínda que sexan crises totalmente distintas, o machazo veu no 11, tamén de aquí a 2 anos pode haber unha contracción no gasto público, e así nos lo advirten moitas administradores públicos, e unha contracción no gasto dos fogares. Eso non o vimos saber aínda, porque hai unha cantidade de diñeiro anunciada da Unión Europea que nos salvaría ou que nos amortiguaría a caída. Eso aínda non se materializou, parece que se va a materializar, pero, en calquera caso, estamos precavidos porque, no meu caso, no 2011, estiven a piques de pechar a miña editorial, pola crise do 8. Entón, non nos vai a coller despistados, por chamar de alguma maneira, esta situación. Despois deste diagnose, deste balance no que ahora estamos, falarvos un pouco do mercado do libro galego no que nos temos que mover. 42 empresas, como dixo Dolores Vilavedra, integramos a nosa asociación e editamos aproximadamente uns 1.000 títulos, 900, 1.000 títulos en galego ao ano. O mercado do libro galego é un 17% do mercado de venda de libros en Galicia, un 17%. Estamos nunhas cifras moi baixas. E temos unha poboación de 2.700.000 habitantes, en cifras redondas, con índices de lectura tamén. Somos, si España, o Estado español se pode dividir nun norte lector, e collemos Madrid, e un sur menos lector, nós dese norte somos o menos lector
de todo ese norte. Estamos máis ben alineados coas comunidades do noso Estado que son menos lectoras. Un 50% de cifras redondas é o que se manifesta lectora no noso país, na nosa comunidade. Entón, este panorama é co que temos que lidiar e coa situación económica descrita, coa incertidume e con este mercado do libro galego é onde temos que lidiar. Os nosos aliados fundamentais como mediadores e comercializadores nos dúas aspectos dos libros que producimos, dos libros que editamos cada ano, son evidentemente as bibliotecas, esos mediadores, as librerías e os centros docentes, porque o libro de texto, igual que o libro infantil, ten unha presencia moi importante, moi forte, casi dun 40% do libro que editamos en Galicia, xuntados o texto máis o infantil. Son os dous sectores máis fortes. Coas bibliotecas temos un sistema que se vislumbra bastante áxil, que é unha plataforma na que aos editores podemos subir as nosas novedades e cada servicio de bibliotecarios de cada unha aproximadamente das 150, 160 bibliotecas municipais galegas que actualizan os seus libros, nos solicitan os títulos casi ao momento no que salen para podelos telos de novidade xa ao servicio dos usuarios e as usuarias. Ese é un pouco as axudas. Unha das cousas que se ten... Ora vou a dar dúas ou tres ideas básicas un pouco do noso sector. Intentei un pouco ser tamén útil ao obxectivo deste encontro, desta xornada, e vos xulgaredes agora unha vez que vos diga isto, se isto é de interese ou non para a xente que estades aquí. As axudas que recibe o sector editorial galego son basicamente esta posta ao día da plataforma de bibliotecas, é dicir, a actualización en tempo real casi das novidades editoriais. Unha biblioteca é interesante para o usuario na medida en que teña as novidades e que as adquira con axilidade e con rapidez. Despois, por parte da Administración, recibimos as axudas a traducción do galego a outras linguas ou de outras linguas ao galego. Tan importante é traer para o noso sistema cultural as linguas de outras culturas de outros países como é darlle visibilidade ao noso sector. E aí é unha das eivas tamén a internacionalización do noso sector e da necesidade da axuda pública para dar estes pasos. Como vos decía, somos pequenas empresas, microempresas en moitos casos, para facer un plan de internacionalización, que os nosos contidos podan traspasar fronteiras e poder vender dereitos en feiras internacionais, agora cando volvan a celebrarse, que esperamos que este ano xa podamos acudir a Liber, a Madrid en outubro e a Frankfurt tamén en outubro, pois iso é algo fundamental para a supervivencia do noso sector. Só co mercado galego, só co noso índice de lectura e de lectores e só coas dimensións do noso mercado é difícil manterse hoxe en día como empresa editorial. Poucas o poderían soster. Entón, a internacionalización é algo fundamental. Ben, para ir acabando, non sei se me estou estendendo xa demais, dúas ideas básicas últimas. Aquí trae unha cita do que foi editor e artista Isa Díaz Pardo, que decía que a cultura tamén é economía. Decía, tamén é economía. Ollo, tamén é economía. Aquí quero entrar tamén non só como editor, sino tamén como autor e como promotor cultural que son, ou como activista cultural que me gusta chamarme, tendo escoitado agora as intervencións últimas. É imprescindible a valoración económica do traballo cultural. Aquí se estaba falando de como, desde o punto de vista xurídico, académico, establecer legislación sobre os contratos. Previamente a eso, ten que haber unha intención por parte do contratador, e aquí estou falando da administración pública, pero tamén estou falando de institutos, de asociacións de veciños, de centros socioculturais, que acuden para un pregón, para unha charla, para un roteiro, para unha presentación de calquera tipo de contido cultural, acuden a autoras e autores, a xestores, a activistas, a músicos, é dicir, a xente do mundo da creación para que faga un acto cultural nese día, nese lugar. Nós temos que loitar moitas veces porque se remunere ese acto,
porque se contemple desde un principio remunerar e non nunha segunda ou terceira fase, dicindo, temos que mirar porque temos pouco orzamento. Entón, eu creo que a cultura tamén é economía e que a remuneración e a dignificación do traballo das charlas, das conferencias, de calquera acto cultural diante da xente ten que ser algo que estea fixadísimo e metido nas conciencias dos programadores e dos contratadores. E para culminar, eses días do confinamento, donde vos decía que a xente buscaba nas librerías onde podía, nos poucos sitios, porque as librerías estuveron pechados casi 2 meses, despois se abriron, a lectura e o libro foi como unha especie de vacina antes da vacina, foi unha táboa de salvación. Nada menos, é dicir, unha táboa de salvación nunha pandemia, como nunca viramos. E a xente acudiu aos lugares onde podía ler, as bibliotecas que pudo ter abertas, as librerías ou os espazos que pudo ter abertos, as compras por internet, evidentemente, nos portais de venta en rede. Entón, creo que temos que quedarnos con esta idea final, a vacina antes da vacina, a lectura e o libro, ese motor do coñecemento, como táboa de salvación, quizáis nalgúns dos peores semanas que teñamos vivido nas nosas vidas. Gracias. Hola, bons días. Ante todo, gracias a Carlos e ao Consello da Cultura por convidarme a participar neste encontro. Pedírome que falase un pouco da compra dos libros desde as bibliotecas porque temos unha experiencia a partir da nova lei de contratos. A reflexión é que, en principio, a lei de contratos atacou o máis profundo do concepto das bibliotecas municipais de Coruña, porque nós mercábamos directamente as librarías. E de pronto, pois non quedaba claro coa lei de contratos que seguiramos podendo mercar as librarías. Así que vou a relatar esta experiencia por se serve para alguén ou para outras bibliotecas. Pedírome que fose breve, o sea, que pasarei algunhas diapositivas rápido, sin pararme. É importante, primeiro, coñecer o contexto no que nos movíamos. Primeiro, xa dixo Dolores que as bibliotecas municipais de Coruña somos unha rede de 8 bibliotecas con os servizos centrais que levamos a xestión administrativa e a planificación bibliotecaria. Ata a lei de contratos o facíamos de dúas maneiras. Comprábamos directamente a librería ou aos quioscos máis preto da biblioteca. Cando se trataba de fondos iniciais para as bibliotecas novas, que a mellor estamos falando entre 5 e 10.000 volúmenes, o facíamos a través dun concurso por varios motivos. Primeiro, o facíamos así por o convencemento de que as bibliotecas son espazos públicos, espazos de relacións entre as persoas que habitan un territorio, porque contribúen, está demostrado, ao desenvolvemento económico do territorio. Si eso leva a que é normal que a biblioteca gaste no propio territorio para xenerar sinergias. Tamén porque consideramos que as librerías, por suposto, as bibliotecas somos o centro cultural máis preto ao cidadán e consideramos que as librerías tamén cumpren con esta función. Son centros de dinamización cultural. O desenvolvemento é moito maior cando as librerías e as bibliotecas nos relacionamos, porque xuntos xeramos sinerxias que se complementarían e, ademais, contribúen a crear un tecido cultural sólido, denso. O sea, que era unha cuestión de convencemento. Que pasa? Preguntaredes, facíades concurso? Non, a verdade é que non. Sempre íbamos ao máis doado, sobre factura.
Sobrefactura, por qué? Pois por unha razón básica, porque o equipo éramos bibliotecarias, casi todas vimos de letras, de xeografía e historia, e todo o que leve a contratación administrativa para nós era, sigue sendo, moi pesado e moi alonxeado do que consideramos que é a nosa profesión. Bueno, que xa tamén é esa xestión administrativa. Pero dificultaba, non todo o que sexa concurso, son tempos máis longos e dificulta todo. Que pasa? Chega a nova lei de contratos, non vamos a falar pero que fitos en relación coa adquisición de fondos trae? Bueno, introduce a perspectiva da contratación estratégica. Isto non é, por definición, malo, sino bo. Non digo, pois ten cosas boas. E por que é bo para nosotros, por exemplo? Pois porque nas bibliotecas, outro día decía Alfons Martorell, un especialista en políticas públicas, culturais, que un dos retos da xestión cultural nos vindeiros anos é que introduzcamos as prácticas sostibles en todos os centros culturales, en todos os proxectos culturais. E que os centros culturais temos que ser exemplo nesto. Pois nas bibliotecas municipais de Coruña temos un proxecto que se chamase Biblioteca Verde, que é para concienciar os usuarios da importancia das prácticas sostibles, pero que ao mesmo tempo ten que servir tamén para que nos reconvirtamos as nosas prácticas internamente. Polo cual, permitir introducir criterios de prácticas sostibles nos reforza. Porque promueve a participación da pequena empresa ao poder contratar por lotes. Isto, de cara ás librarías, é importantísimo porque podemos repartir moito máis. Bueno, os contratos xa está, pero o que, por suposto, igual que pasa con outros aspectos da cultura, a suministración de libros sigue sen tener regulación propia. Bueno, chega un momento, sae a lei, e o noso interventor dinos, acabouse a compra directa. Agora un concurso, como facíades antes, cos contratos grandes, non? Claro, eu poñome nerviosa, empezo a preguntar, porque penso, se en Amazon, digo, aquí vai vir Amazon, ou se non en Amazon, polo menos será esa empresa de distribución catalana que sempre ven aos concursos e arrasa. Non lembro agora o nome, pero sempre arrasa unha empresa catalana. Empezo a mirar o que se fai por aí fora. Encontrome que nas bibliotecas están cada un libre interpretación. Algúnas utilizan contratos menores e siguen mercando directamente as librerías. Nas bibliotecas universitarias, na universidade, empeza a sair como unha tendencia a considerar os libros que os libros teñen como dereitos de autor e demais carácter patrimonial, entón compran directamente. Bueno, hai unha argumentación xurídica, pero eu non vou a parar en eso porque non sou xurista, e para eso está Carlos aquí, e lle preguntades todo o que queirades. Despois, as licitacións ordinarias, que cada vez son máis as bibliotecas que sacan concursos a un solo proveedor, e despois, finalmente, como sempre, o acordo marco, por exemplo, en Barcelona, non sempre miramos para Barcelona, que son as bibliotecas modelo. Ali contanos que estaban traballando nun acordo marco e logo con contratos menores. Entón, eu digo, a mí isto non me sirve, teño que ter máis información, vou a chamar ao Ministerio. Entón, chamo ao Ministerio e falo con compañeiras que teño ali, mira, que temos un problema con isto e tal. E, curiosamente, non encontro resposta no Ministerio de Cultura. O que me din é que a lei é cuestión de facenda, e nós non podemos intervir, e nós non podemos facer nada, porque eu decía, provocar unhas xornadas, falamos do tema, entre as bibliotecas, non encontrei resposta. Entón pensei, pois vou a chamar a CEGAL, que a mellor a CEGAL si lles preocupa que non se poda mercar nas librerías directamente. Entón, na CEGAL, si que falo co presidente, me din que ten un informe que está colgado na página da CEGAL, onde di que claramente que conclúen que as bibliotecas sí poden seguir mercando libros directamente nas librarías. O que está exposto na CEGAL é
as instruccións de 3 universidades, de Granada, Málaga e outra, Zaragoza, que di que se basan na que o libro, sobre todo o libro científico, ten dereitos de autor, polo cual podese facer directamente. Despois, que a nos non nos servía, non? Pois as bibliotecas públicas, eso, con que ir ao meu interventor co razonamento de que é un libro científico, vamos, nada. Entón, pero despois había outra cousa colgada que que é isto? Que é unha resolución da Junta Consultiva da Contratación Pública do Estado. E que nesta resolución unha pregunta do interventor do Concello de Baena, preguntándolle á Xunta se pode seguir mercando libros directamente ás librerías, ás bibliotecas, non? Curiosamente, abre as portas ao final a que sí, que se poda seguir comprando, porque entende que son contratos menores e que non son acumulativos por ano, senón que se fai en ano presupuestario diferente, son diferentes contratos. Non entende que sexa unha acumulación ou unha fragmentación do gasto como entendeu o noso interventor. O sea que o que está claro é que cada un entende o que queire, o que pode ou o que tal. Vale. E despois, pois, eso, que o que xa falamos, o procedimento procesual era a maioría, e a maioría dos interventores mandaron a procedimento. Ben, nesta situación, a solución que máis me convence é a do acordo marco dos cataláns, o que van a utilizar. Falo con intervención, non lles parece mal o acordo marco, porque, ademais, baixo esa figura se establecen unhas condicións previas, é dicir, se saca como, por simplificar, sacas como un concurso, unha licitación para que os proveedores que queiran participar despois se apunten e tes como un catálogo de librerías ou de proveedores que poderás despois recurrir. Entón, eso parecía que se axustaba. Por suposto, cumpre todas as vantaxes, cumpre cos principios de transparencia e concorrencia competitiva, permite un elevado número de proveedores e dá unha estabilidade, cousa que é importante, porque nós, como un servizo que somos xestores culturais, pero que non temos nin idea de xestión administrativa, pouca idea de xestión administrativa, que se poda facer ampliable hasta 4 anos, unha vez que saques o primeiro te dá unha certa estabilidade aí. E despois, teóricamente, parece que unha vez resolto pode ser áxil, porque funcionas con contratos menores. O sea que nos parecía o máis fácil para nós e máis apropiado. Nos estábamos nesa idea cando... Ben, a interpretación en principio, a interpretación da intervención, se os dixen que foi concurso, pero unha vez que lle falamos do acordo marco, dixeron que de acordo. En isto é unha cousa persoal, que estaba eu levando este tema, teño un accidente, entón, pois, queda aí, e cando volvo, estuve en casi 18 meses de baixa, e cando volvo, me encontro que sai un concurso sacado de libros, e que, bueno, pois o Tagal o tumbou por un criterio. Paralelamente, se constitúe unha asociación de libreiros na cidade e demanda ao goberno que se siga mercando nas librerías, porque ese concurso do que falei, pois parece ser... Os criterios parecía que abocaban a grandes proveedores, non a pequenos fornecedores. Por outra parte, reclaman xa non unha contratación directa, que iso é normal, senón que queren que haxa como unha licitación pública para que todas as librerías poidan acceder, porque nós traballábamos con o principio de proximidade á biblioteca. Entón, claro, as librarías que non tiñan unha biblioteca próxima, pois non se mercaban nelas, e non lles parecía ben. Tamén é comprensible. Entón, ao final, cal foi a nosa postura? Bueno, pois mandamos un informe a intervención
coas distintas modalidades de contratación. Curiosamente, contestáronos que fixéramos un informe xurídico elixendo a que consideráramos oportuna e que eles aceptaban, pero sempre que o informe xurídico les parecera ben. Como xa dixen, nós non temos formación xurídica, non podemos facer un informe dese tipo. Así que nos pusemos en contacto coa Cátedra de Dereito Local, con Carlos, para que eles fixeran o informe xurídico e xuntos traballáramos no acordo marco. Por suposto. En ese traballo colaborativo, cales son as responsabilidades? Pois eles teñen que, a Cátedra de Dereito Local asume a argumentación xurídica e senta as bases da licitación e nós facemos a distribución por lotes. Elaboramos os criterios de adxudicación, que é o normal, que é o que coñecemos. E despois, a Cátedra adapta os criterios a forma xurídica, porque nós sempre queremos unhas cosas e a mellor despois non poden ser ou non poden ser escritas do modo que o facemos nós. Como conformamos os lotes? Bueno, en principio, nós temos un orzamento, aí quitamos deste primeiro contrato as publicacións periódicas. Antes comprábamos directamente nos quioscos, pero iso causaba problemas ao final porque cando se retrasaba o Concello, cando o Concello se retrasaba no pago, os quioscos víanse moi asfixiados económicamente. Entón, preferín resolver o tema dos libros e cando teñamos resolto o tema dos libros, estudiaremos o tema das publicacións periódicas. Agora, mentras tanto, facemos o que di a lei, que é contratar directamente a editora para non ter reparos, porque senón nos temos miles de reparos. Nos, en noso caso, eliximos, temos 87.000 euros e fixemos 17 lotes. É dicir, cada lote vai entre 4.400 e 10.700 euros. Con o cal, con 17 lotes podemos distribuir moitísimo o gasto na cidade, as librerías. Para facer os lotes estivemos barallando se facelo por temática, por exemplo, idiomas ou medio ambiente ou tal, ou facelo por público destinatario. E como que pretendíamos era trasladar un pouco a filosofía que tiñamos ao principio ao contrato, o fixemos por público destinatario e por biblioteca. Entón sacamos, por exemplo, Biblioteca de Monte Alto, fondo de adultos. Biblioteca de Monte Alto, fondo infantil. E así repetíamos con cada biblioteca e despois uns lotes centralizados porque temos certa parte da compra está centralizada. Cando se trata de proxectos comuns a toda a rede, facemos a compra centralizada. 17 lotes. Ao final, realmente, eu estive vendo os lotes das bibliotecas catalanas, claro, en Barcelona empregan 12.000 euros por biblioteca, que me os dera a min, non? Pero isto que hai... perdón. O que sí é que vamos a limitar a contratación, eso está todavía non sacamos, a 2 lotes por proveedor. Isto pasamos. Unha cousa, son os criterios. Non puse a puntuación porque aínda non sacamos a licitación, entón estamos todavía barallando. Como os dixen, o que pretendemos é pasar a filosofía. Entón, por unha cousa, temos que meter o prezo, por suposto, porque senón o interventor mata, non sabes, hai que metelo. Pero traballamos con 2 conceptos, a calidade do servizo, porque é verdade que algunha biblioteca de barrio, chamada así, deixamos de traballar con ela porque non nos resolvía, non nos daba servizo. Entón, para nós é importante o servicio. E despois, outra cousa que por eso valoramos nosas librerías, que é a calidade do servizo da prescripción lectora e da cooperación. Ao longo de todos estes anos, establecimos moi boas relacións cos libreiros, fixemos incluso actividades en común ou intercambiamos a información e realmente cando encontramos un libreiro verdadeiramente libreiro as recomendacións son sempre magníficas, entón buscamos o servicio de recomendación lectora, creemos que esa é a base da librería.
E despois, o que decía, a sustentabilidade do servicio, para nós é importante, por eso, por o principio, o valor que temos da sustentabilidade, metimos a utilización de transportes con materiais con cero emisión e o uso de embalaxes ecolóxicos. Todo van a ser contratos menores, porque todos os lotes vedes son inferiores a 15.000 euros. Xa, remato, Podemos extraer algunha conclusión? Ainda non sacamos a licitación, ainda é pronto para saber se funciona ben ou non funciona. Pero sí que podo sacar unha conclusión da experiencia da miña investigación, por decirlo de alguna maneira. É que a veces sempre decimos que os interventores non nos entenden as intervencións tal, pero moitas veces é unha falta de compromiso tamén dos sectores culturales que non nos metemos nestes temas. E ás veces é necesario que coñezamos a lei e coñezamos o que hai. Son a primeira que digo que non son xurista, que non me gusta a xestión administrativa, que o mío é a planificación estratégica e o desenvolvemento de proxectos, que son unha ideóloga. Pero non queda outro remedio, porque se eu non vou coa solución á intervención, quédome con un concurso único e con un solo proveedor. Nada máis, espero que... Ben, creo que está moi ben que primeiro nos situamos no nivel macro de análise, aínda que fora así un pouco de brocha gorda, lóxicamente, con grandes cifras do sector, e que temos agora aquí o que sería un estudo de caso, non? Moi interesante, creo que entraches a máis nun nivel técnico, bueno, bastante profundo, polo menos visto desde a miña perspectiva, e entón creo que podemos quizáis abrir aínda un tempo de intervencións, preguntas breves, se é posible, non sei se nos vai entrar algo dende fora. Ese é o iPad que está conectado? Xa está. Isto ten algún tipo de contrasinal? Non. Vale. O verde. Ti levantaches tamén a man? Vale, pois estas dúas, se vos parece, se non xurre nada máis... Bueno, é unha pregunta para Isabel. Entendo entonces que se un xestor cultural de unha biblioteca pública, vamos a poñer en Galicia, polo teu coñecemento, que seguro que o tes, se non fixo esta labor de investigación pola súa conta propia, a día de hoxe está traballando con un solo proveedor. O sea, quero dicir, iso é por vontade vosa... A ver, depende, porque o caso de Galicia das bibliotecas municipais galegas é moi triste. A veces non ten nin orzamentos para a adquisición de fondos. Viven exclusivamente do que lles manda a Xunta. Claro, entón, por eso digo, eu estou con esta experiencia esperando que, por si sirve para os demais, porque todo este tempo que eu empreguei máis o contrato coa cátedra o pode facer o Concello da Coruña, pero non o pode facer un sector cultural pequeno nin un concello pequeno. O que penso, a responsabilidade dos grandes, por decirlo de alguna maneira, é ir abrindo caminos e despois colocar a documentación. Hai de todo. En España encontras de todo, A maior parte predomina fundamentalmente os concursos. Tamén teño que decir que anterior á lei desta última lei, por exemplo, o interventor de Madrid non deixaba mercar nas librerías se non era a través de un concurso único. E, sin embargo, o noso sí. Tamén teño que decir que o noso interventor sempre foi moi especialmente sensible con o tema da compra nas librerías e sempre encontramos apoio por a súa parte. O que pasa que, lóxicamente, non pode ir contra a lei. Sí. En primeiro lugar, Isabel, pois os meus parabéns por esa magnífica xestión que estás a facer, non? Esas 8 bibliotecas municipais, non? Cando falabas da posición do interventor, da posición dos interventores, pois sentíme un pouquiño aludido. Lembro
lembro fai uns anos, permitídeme unha anécdota, que ten un pouco, creo que é simpática, non? Fai uns anos convidárannos aquí neste mesmo Pazo de Raxoi, o que é hoxe alcalde, pero nun anterior mandato, Sánchez Bugallo, a unha recepción a todos os secretarios e interventores de España a través do noso Colexio Nacional, non? Entón, ademais, viñamos a visitar a catedral e ganar o xubileo, non? Entón, na recepción, dixo o noso señor Sánchez Bugallo, a quen aprecio persoalmente, por certo, e predíxonos, bueno, temos hoxe, aquí en Santiago, un día moi frío, era no mes de novembro, e moi soleado. O sol traen os secretarios e o frío traen os interventores. Entón, lembrando esta anécdota, dicía, o mellor hoxe aquí non pinto nada porque hoxe está un día soleado de calor, entón os interventores xa non temos nada que aportar, non? Parece que, efectivamente, nesa diferenza que hai entre distintos departamentos municipais, non? Pois parece que a intervención quere impor o seu criterio, non? A intervención emite un informe e logo pode haber outros informes que non estean de acordo con ese criterio. Non deixa de ser un criterio administrativo, non? Mellor ou peor, pero non deixa de ser un criterio administrativo, non? Si que quero facer valer que posiblemente a posición do meu compañeiro no Concello e de calquer outro interventor é buscando ese principio da maior eficiencia na asignación dos fondos públicos e tamén o respeto á legislación contractual, non? Entón, xa como reflexión de cara a ese problema que podedes ter ou a esa xestión que tedes da adquisición de libros, eu plantexo dúas ou tres reflexións ou case propostas, non? Hai que diferenciar entre o que é unha adquisición planificada do que pode ser unha adquisición puntual, non? O desexable é que a adquisición sexa sempre planificada, non? E que se vexa cales son as necesidades. Pero non é o mesmo, desde logo, montar unha biblioteca esnovo que a comprar libros puntuais que che piden determinados lectores, porque eu son usuario de bibliotecas públicas, non? E ás veces vou á miña biblioteca municipal e digo, mira, tedes esta obra, e non a teñen, e por que non a adquirides, non? Entón, o mellor esa é unha adquisición puntual, inmediata, e iso que penso que ten cabida perfectamente no contrato menor. Outra cousa é a adquisición planificada. Entón, nesa adquisición planificada, o feito de facer lotes pareceme moi bo, porque hai que, ademais, a Lei de Contratos, a Lei 9 de 2017, quere que se fagan lotes, quere que haxa unha diversificación desa oferta que fai a Administración de Contratación e quere que haxa varios adxudicatarios a poder ser e quere favorecer a pequena e mediana empresa. Outra cousa distinta é que esa pequena e mediana empresa teña que ser da localidade, como apuntabas ti agora na túa intervención, non? Estamos nunha unidade de mercado, entón iso é complicado. O que se pode artellar, penso eu, e co millor, esta é unha idea, para reflexionar aquí entre nós, o que podemos artellar ao millor é o plantexamento do obxecto contractual que non sexa única e exclusivamente a suministración de libros, senón que se complemente con algún tipo de prestación de servizos a prol da Administración municipal, por exemplo, a presentación de determinadas obras por parte dos autores, a explicación desos autores ou determinada asesoramento que se lle pode prestar á xestión municipal. Entón, se as prestacións son mixtas e son por lotes, o mellor pódeselle dar cabida ás empresas municipais, ás librarías municipais. As librarías municipais refirme ás que están no entorno, porque as que están no entorno mellor son as máis axitadas para realizar esa prestación. Cando ti falabas, preguntaba eu, e perdona que neste tema mellor non teño a formación suficiente ou non coñezo ben o sector, non? Pero, por exemplo, se eu demando libros en galego, se eu vou á miña biblioteca e demando libros en galego, pois xa non moitas editoriais me poden dar ou moitas librarías me poden dar libros en galego. A mellor só comercializan libros en galego as librarías de Galicia e as editoriais de galegas, non? Penso eu, a mellor non o comercializan outras tan doado. Que? É que o problema é que agora todas as librarías volveronse xeralistas. Xa non son especializadas. Xa. Entón, é moi difícil facelo por ese tema, porque hai uns anos, por exemplo, as de infantil eran claramente de infantil. E agora, debido a crises, tiveron que ampliar mercado.
Entón, xa en Coruña non encontras librerías especializadas. Ben, en todo caso, para concluir, que me estou alongando, en todo caso, como reflexión, para pensar aquí como laboratorio de ideas, non? Vexamos a posibilidade de que esa suministración de libros vai acompañada de algunhas prestacións que requiren medios persoais, non? E que requiren medios persoais que sexan inmediatos. Está claro que un editorial de Barcelona a mellor non ten medios persoais aquí en Galicia, non? Entón resultalle máis complicado e máis caro. Pero mellor se metes esa prestación de carácter, digamos, de necesidade de medios persoais para que che veñan a expor ou que che veñan a asesorar ou que che veñan a explicar, pois ao mellor favoreces aquelas empresas que están máis preto. É unha reflexión que apunto e que podemos falar sobre Carlos, iso. que sabe máis. Pois moitas grazas pola tua exposición. Tamén moi brevemente, pero non podo evitar entrar un pouco no debate, porque este é un dos temas, un dos ámbitos onde máis ao longo do tempo se ten plantexado o problema de certas medidas de proteccionismo do tecido cultural que colisionan coa lógica competitiva da lei de contratos, porque eu acórdome que xa hai anos, tamén cando entrou en vigor a nova lei de contratos daquela altura do ano 2007, tamén a compra editorial que se facía, compras editoriais que se facía directamente desde a Consellería a todas as editoriais, facíase por contrato negociado sen publicidade e directamente. E cando entrou en vigor a nova lei, a interventora naquela altura tamén empezou a poñer certos problemas de certas reservas. E negociouse con ela porque precisamente tratamos un pouco de poñer de manifesto que a compra dese libro galego non era solamente unha cuestión de prezo, unha cuestión de pura eficiencia económica, porque ademais, como sabemos, o prezo do libro é un prezo legalmente taxado, non pode baixar do 15%. Entón, aí as consideracións de economía de prezo máis baixo non son as que deben preponderar a hora de deseñar a adquisición, a suministración dos libros. E neste sentido, eu creo que tamén hai que facer un pouco, ás veces, observarnos un pouco desde fora das nosas propias ideoloxías, as ideoloxías que temos arraigadas pola práctica profesional, porque a concorrencia como motor da legislación europea e española en materia de contratos, tamén eu creo que a debemos poñer en determinados casos en reserva, porque non debe ser o único motivo ao que debe responder o deseño dunha contratación. Non digo con isto que, obviamente, que nos teñamos que poñer todos en plan proteccionistas como se fóramos Donald Trump. Aquí tamén cabería falar dunha especie de proteccionismo como colesterol, proteccionismo bo e proteccionismo malo, non? Pero aquí todo que sean medidas destinadas a fortalecer ese sector de PEMES que se ocupan do sector cultural, eu creo que deben ser potenciadas, non? Entón, non entendo tampouco esa manía que ten últimamente o legislador español de contratos contra o contrato menor, porque o contrato menor o que permite, é esta chuvia fina de relacións entre PEMES e administración que non hai por que demonizar, nin hai por que pensar que é o niño da corrupción sistémica en España, que non o é. Obviamente, a contratación menor o que hai que garantir é que obedeza a prezos de mercado, que non se inflen simplemente porque todos nos acordamos, carallo, cando entrou en vigor a lei de contratos de 2007, que de repente o que facías por factura de 12.000 euros pasou dun día para outro a toda 18.000. Venga, fiesta, non? E tampouco se trata diso. Pero, si vamos, por exemplo, ao ordenamento estadounidense, nos encontramos que, claro, ali que parece que todos son unos neoliberales, que están todo o día polo funcionamento do mercado, e te encontras na contratación local e dos estados, hai moitísimas disposicións que tratan de protexer a empresa local e non se cortan un pelo en protexer a territorialización da contratación. En cambio, aquí, pois eu creo que, sinceramente, a hora de transpoñer o dereito comunitario, se nos va la mano porque sempre parece que temos que demostrar que somos os máis papistas que o Papa. Entón, bueno, para concluir, que eu creo que tamén, obviamente, que cumprir a normativa comunitaria, pero na medida do posible defender o que é teu tamén para que non o arrastre. Aquí entra un pouco en contradición o que levamos falando toda a mañán, non? Que é un pouco a idea da xestión cultural
coa idea de que todos somos iguais e non territorio. Na xestión cultural é fundamental o territorio. Fundamental para cada calquera cousa que abordes. Porque no territorio onde se producen as relacións entre as persoas, entre as interconexións. Nos, por exemplo, cada un determina o territorio como quere, pero nos en Coruña, a pesar de ser unha cidade pequena, están moi marcados os barrios e as características de cada barrio. Non é o mesmo mercar libros para o barrio de Monte Alto que para agora, non é o mesmo para o centro. Quen coñece mellor as necesidades dos lectores da súa biblioteca? O bibliotecario, o director desa biblioteca, e se hai un libreiro da zona tamén. Entón, intentamos que eso continuase a través deste acordo marco. E por eso eu lle decía a Carlos, o territorio, e dice, a ver como podemos facelo. Pero para nós na xestión cultural é importantísimo o territorio. Entón, por eso, a ver, Ben, eu creo que volveremos sobre estas cuestións que teñen que ver tamén coa sostibilidade da xestión cultural, que, bueno, é algo que nos empeza a preocupar moito aquí, nesta casa, digo, e, polo tanto, vémonos as 4 e tentaremos empezar o máis puntuais posibles para que a tarde nos cunda. Grazas. perdón, deixo vos a presentación aí ou non?